Preto de 1000 atletas daríanse cita o pasado día 28 de agosto na disputa do Campeonato Galego de 10 km en ruta, que coincidiría da mesma maneira ca 17ª edición da Carreira Popular de Santa Uxía, organizada polo Concello en colaboración coa Federación Galega de Atletismo, así como outras entidades, e que discurriría polo casco urbán ribeirense. Esta proba, que tamén formaba parte da segunda edición do circuito de carreiras populares da Deputación da Coruña, tería saída no Malecón ás 11 da mañá, en a que os atletas terían que facer un percorrido de dúas voltas a un trazado de 5 quilómetros. Os gañadores da carreira e campeóns galegos na categoría masculina serían o santiagués Pedro Nimo, do equipo Dare 2B, Aca Sadawi, da Sociedade Atlética Valmiñor, e Rubén Camaño, do Club Atletismo Sar. Na categoría femenina, a gañadora sería María Jesús Gestido Rodríguez, da Gimnástica de Pontevedra, malia que non puntuaba polo Campeonato Galego. Seguida de Raquel Suárez, do Ría Ferrol, que se proclamaría campeona galega, e Mela Penas, do Comesaña. Os millores participantes locais da proba foron Juan Antonio Guede e Vila Sabela Pensado Parada. Unha vez rematada a proba absoluta, sería o turno para o resto das categorías, programándose primeiramente a dos infantiles, cadetes e xuveniles, que tiveron que percorrer 3000 metros. Preto de 1000 participantes na liña de saída, en a que o primeiro en acadar a meta sería o xuvenil do Club Atletismo Noia, Tarico Novales. Do mesmo clube sería a primeira muller clasificada, Claudia Blanco, na categoría cadete. Posteriormente sería o turno dos benxamíns e alevíns, que nun número superior aos 150 atletas terían que percorrer unha distancia de 1500 metros. Os primeiros en chegar á meta foron os irmáns do Club Atletismo Millarrayo, Daniel Mato en homes, e a tan só 8 segundos a chegada da súa irmán, Dequi Mato. Para rematar, realizaríanse carreiras non competitivas para os prebenxamíns e pitufos, que porían o punto de peche a esta xornada que remataría ca entrega de premios tanto da carreira popular como do Campeonato Galego. When your heart.